Para instalar a aplicación Webex temos que ir ao Play Store e buscamos Webex. Se chama Cisco Webex Meetings e decimos que queremos instalar. E se instala como calquera aplicación, como WhatsApp ou como Instagram ou como calquera aplicación. Esta aplicación nos vai a servir para facer videoconferencias, para asistir a videoconferencias. Unha vez que temos instalada, podemos acceder a diferentes videoconferencias. Está cargando, vamos a darlle a abrir e xa entramos. E para acceder á reunión, como alumnos, vamos a unirse a la reunión. E en unirse a la reunión escribimos eduxunta.webex.com/meet/ e poñemos o nome do profe ou da profe a que queremos acceder. Sería neste caso Carlota Penelas. eduxunta.webex.com/meet/ Carlota Penelas. Aquí abaixo se nos din que temos que escribir eso, company.webex.com e esos datos. Temos que escribir a continuación o noso nome e unha dirección de correo electrónico. Lle decimos unirse e xa estaríamos dentro da sala de Carlota Penelas. Le damos a unirse e nos uniríamos.